Temos aquí o privilexio de contar con Arsenio, que foi un gran estudioso de músicas, de tradicións 7:30, sí, máis ou menos. Entón, a ver si... ¡Aplauso! ¡Aplauso! Eu, se me permitides, bueno, teño que dicilo porque veréisme un pouco torpe, despois dun cancro, que me tuvo 4 meses separado desta terra. 4 anos. 4 anos, perdón, 4 anos. 4 anos separado desta terra, que fago como miña. Sí, señor. Yeah. Si son capaz de reproducir cunha voz parecida á forma de cantar del, que tiña un acento galego máis grande que a min, unha canción que cantaba Faustino Santalices, que, como sabedes, foi o gran gaiteiro, zanfonista, estudioso da música de Bande. E moitos recordaredes a seu sobriño, que era Fonsito, o farmacéutico de Bande. E tiña unha canción, tiña moitas, puseinas casi todas. A miña memoria fállame, pero resulta que esta canción creo que non me vai fallar. E recordo vela cantado contigo e máis con Ana. Con Ana. Ah, sí. Sí, no pobo fállame a memoria un poquiño, perdonade. Esto no pobo dun, ese territorio que foi moito tempo independiente. Ah, no Couto Mixto. No Couto Mixto. No Couto Mixto. A canción di así, escoitade ben porque é como as boas cancións galegas, un pouco pícara, eh? Dice: Este ceguiño que oídes cantando, de entre ambos ollos da cara cegou, mais por agora vaise gobernando co outro ollo que aínda lle quedou. Ai, isto que eu digo contaron a min, ai, vindo da feira de Portomarín, con unhas cousiñas que vou contar eu. Si son ou non certas ou non vos lo sei. Como sol cego e falta ma vista, cando unha moza me ven a falar, pra me dar conta si é grosa ou é flaca, teño por forza cas mans a pelar. Teño observado que as hai que se rin, outras moi pouquiñas que foxen de min. A par morte dela chaman polas nais, mais chaman baixiño e arrímanse máis. Ana Marica. Eh? Ana Marica quedouse. Ana Marica quedouse soiña, porque seu home pa Cuba marchou. E tal desgosto colleu a rapaza, que case menta coitada enfermou e solo quería que a fosa coidar un primo que tiña no mismo lugar. E despois decía cando xa sanou: graciñas ás fretas que Manuel me dou. Eu levo os 4 anos sin poder vir aquí por razón de salud, pero que temos o día 8 do mes de xuño, temos a festa do Viso. Sí. Eh? Eu prometinlle, pero veremos a ver si me poden traer, farei o posible para que me traigan. Tiña que entrevistarme en esta cousa co presidente do Parlamento Galego, que levou unha alegría cando veu o vídeo que eu colguei nun grupo que se chama Amigos de Lobeira e Afines, que fixemos desta Un chat. Un chat. Entonces veuno, fixo unha ilusión enorme ver a seu pai e tal. Despois tuvo a delicadeza de chamarme e dicirme: Arsenio, que quero verte porque levamos moitos anos sin vernos, conóceme perfectamente, claro. Pero díxome, eu díxenlle que non podía ir porque eu tiña que ir. Entonces vamos a Para ir facendo, si podo vir este ano, que sería unha felicidade para min. Estamos xa o miércoles nos vamos. Entonces esto vamos a cantar, probablemente moitos de vos sónavos a canción O Alalá de Loureiro. Ah, que non se sabe quen foi o autor, pero foi acollida por Xaquín Lorenzo e anunciado unha cousa que o que lle vou a pedir ao presidente do Parlamento galego é non deixen as cousas a medias, porque resulta que cando se inaugurou, se puxo a placa a Xocas na súa casa, eu filmei todo aquelo, eh? Non sei se el xa era presidente do Parlamento ou non, pero aí quedou. E teño, e vouno colgar en cuanto chegue a Madrid, unha visita que fixen eu a esa casa cando a súa coidadora, que se chamaba Carmen, que era moi amiga nosa, era a sogra do actual alcalde, que tiña un telar e tiña todas as cousas, e esa muller era unha maravilla. E díxome: "Ven que che vou enseñar a casa por dentro". E teño todas as fotos da casa de Xocas por dentro, donde estaba o seu taller, donde traballaba, facía os seus traballiños de carros, de todo. A maior parte das cousas leváronas para o Museo do Pobo Galego, que foi unha fundación del, foi o inicial deso. Pero no Museo do Pobo Galego, eu estuve alí con miña muller visitando, e casi non queda nada, eh? É que dicir, téñeno guardado. Entonces, que problema habría en que deixaran a tal? Pero fai falta alguén que se faga cargo deso. Bueno, pois Soledad de Lobeira, vamos a cantar, se pode ser máis, pero capela. Cantar a capela, claro. Que me dera en Lobeira, que en Lobeira me dera, que me dera en Lobeira, Lobeiriña, miña terra, que me dera en Lobeira, Lobeiriña, miña terra. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la. Miña Virxen do Viso, estreliña de Lobeira, alume o camiño pos que migran desta terra. Alume o camiño pros que migran desta terra. Ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la.